Bueno, xa estou no quilómetro cero que parte de Ferrol para Santiago, neste monolito. Estamos aquí no Porto, vale? Que é a referencia que solen dar as guías para empezar. Ainda din unhas cantas voltas desde a estación de autobuses, e non é máis que seguir en línea recta desde a estación de autobuses, ir pola calle Real e chegas aquí ao Porto, si se quere empezar de aquí. E bueno, pois vamos a comenzar a nosa travesía dende aquí, dende o Porto, se vedes. E nada máis, vou falando segundo vaya tendo ganas o tempo, senón xa cando chego ao albergue en Neda, a ver canto tempo me leva, porque irei paseliño dende aquí. Pois unha aperta e vamos a comenzar. Bicos.